Ola Crei, que tal? Como estás? Eh ti a min non me coñeces, pero eu ti si, sí. bueno, non sei, ao mellor igual a lá onde vives ti, botan era visto, pero bueno, non creo, pareceme raro. Eh nada, eu son Federico, un autor de de aquí galego, eh eh quero che mandar moitos ánimos, moitos moita forza, moita, bueno, pois pues toda todo o meu ánimo para que para que todo isto que estás facendo co Camiño de Santiago, eh, as etapas que estás facendo, pois pues nada, que que xan o máis levadeiras posible eh, que chegues pois pues, con con moito ánimo a, a Santiago, vale? Eh, un abrazo, vemonos pronto e eh, eh ánimo.